¿Qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas tardes y bienvenidos un día más a Espacio Abierto aquí en Televisión de Ferrol. Bueno, vamos a continuar hoy con nuestro repaso a la actualidad de diferentes eh, municipios eh, dentro de la comarca. Hoy nos vamos a centrar en el concello de FENE. Vamos a analizar eh, tanto su situación económica como eh, diferentes proyectos de, de futuro, un poco tocaremos también los próximos presupuestos y hablaremos de temas que no solamente afectan a FENE, sino a toda la comarca, como por ejemplo la situación del, del sector naval. Bueno, estos serán los principales temas, pero hablaremos de muchos más y lo haremos esta tarde con el portavoz del Bloque Nacionalista Galego en ese concello, en FENE, Manuel Polo, que ya nos acompaña. Muy buenas tardes, eh, señor Polo. Muy, se muy, muy buenas tardes y gracias, gracias a vos. Por convidarnos. Bueno, pues empezamos hablando de algo que yo creo que es capital en estos tiempos que corren, como es la situación económica. En el caso del Consejo de FENE, desde el BNK, ¿cómo se ve actualmente esa situación? Pues a ver, la situación económica del Consejo, como en todas las administraciones en este momento, está intervida y condicionada por las, por, las, por las decisiones que se toman desde Madrid. ¿no? Eh, estamos en estos días, precisamente, además. eh unha um, o, o Partido Popular presentou unha imposición que ven nova de Madrid, que é aprobar un título de gasto de cara ao ano 2013, que xa condiciona o orzamento do do ano que ven Pero para que a xente nos entenda, Fene ten eh uns 9 millóns e medio de euros de de, de orzamento, de, de orzamento de ingresos, dos cales 6 millóns os aportamos os veciños, as veciñas e as empresas do noso concello a través das tasas e a través dos impostos. FN ten unha boa política fiscal, unha boa política fiscal que este ano e pico do Partido Popular eh, non axudou a, a mellorar e que os catro anos do Partido Socialista pois en algún aspecto si axudaron a mellorar pero non lle diron eh, o enfoque e, o, e, e a idea de conxunto ao orzamento eh, de ingresos que lle tiña dado o Bloque Nacionalista Galego. Pero se si hoxe FNE conta con 6 millóns eh, de ingresos é grazas ao traballo durante tantos anos que no Concello do, do BNG, incluso co custe social que tiña no seu momento eh, cobrar impostos, subir a contribución, recadar eh, todas as tasas con, con rigor, etc. Que pasa? Que neste momento e nos votamos en contra da última proposta do Goberno Municipal, neste momento, que Fne ten unha boa fiscalidade, tiña que ter un criterio redistributivo moito máis eh, eh, agudizado. É dire, ten 1.500 persoas no desemprego, Fene ten unha poboación, está perdendo poboación dun xeito alarmante, estamos xa por debaixo de 14.000 habitantes, probablemente rematemos o ano en torno a 13.800 habitantes, é dicir, temos un problema estructural, real, demográfico, de falta de emprego, etc. Entón, neste momento, as taxas municipais, dizer, esa vía de ingresos e os impostos tiñen que ser moito máis redistributivas e además eh por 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 unha segunda cuestión, nos limitan este teito de gasto que comentei antes, uh -huh. di Fene no ano 2013 pode gastar 9 millóns de euros. 9 millóns de euros. Fene en o 2013 vai ingresar 9 millóns e medio de euros. A donde vai medio millón de euros? máis de medio millón de euros, casi 100 millóns das antigas pesetas. Vai directamente, ao, ao, cando remate o ano e se cumplan os ingresos, porque se cumplen, porque a xente, paga absolutamente todos os, as tasas e todos os impostos, van ir a pagar débeda bancaria. O cal a nos nos parece un horror e un error, porque se reducen salarios ao personal da administración, os funcionarios e o personal laboral, non se fai, non se vai facer no ano 2013 prácticamente ninguna obra eh, no Concello, Então estamos en situación, que a situación económica do Concello non é mala, pero toda a normativa que temos encima é tremenda. É dicir, vai, vai a facer que o Concello no ano 2013 teña un orzamento malo. Pero non porque non, porque non teñamos ingresos, sino por esa obligación de ter que pagar os créditos que ten pedido o Concello nos últimos anos dunha forma eh, anticipada e iso, e todo iso, todo só ten unha finalidade, eh, beneficiar as entidades financieras que están asfixiadas, que non teñen cartos, a pesar dos miles e miles e miles de millóns que se inxetan desde o público, e esta é unha, unha, unha nova transfusión de, de diñeiro eh, no, no, no ano que ven, non? E, por, donde además o BNG está radicalmente en contra dese, desa historia, non? porque uh, os concellos estamos para dar servizos á xente, para prestar servizos eh, públicos, obras, limpeza, mantenimento, servizos sociais, servicios educativos, servizos culturais, é dicir, unha estructura, e axudar a aquela xente que menos ten, plans de emprego, formación, o Concello está para iso. Claro, se reduces un medio millón de euros a capacidade de gastar o que ingresa, claro, nos quedamos no, no, no mínimo, ¿no? No, digamos, nos osos. Seguimos falando de la situación económica, porque antes hablaba eh, de ese crédito, se eh, anunciaba desde o gobierno local recientemente o pago de unha parte dese de, de crédito ICO para cubrir deudas pendientes, hai, por lo tanto, señor Polo, outra maneira de cubrir esa, esa deuda? Señor? Claro, que aí, vamos a ver, o Partido Popular pidei ah, ah, un ano precisamente... Sí en torno a 14, os números vou nos dar así un, sí, sí, redondeando porque tampouco sí, sí. é cuestión nin me acordo de memoria nin é cuestión de ir o decimal, pero en torno a 400.000 euros para pagar débedas pendentes, facturas pendentes do ano anterior sobre todo do do último exercicio do do Partido do Partido Socialista no concello. Ben, algo que nós criticamos ao Partido Socialista e o Partido Popular se agarra a unha línea Eico que dá o estado, pero unha linea ICO vamos, con uns, uns tipos de interés do 6 e pico por 100 que son prácticamente de usura. Esos son créditos casi personais dos que dan os bancos á xente. Cero é unha pasada, cando o Concello de Fene ten pedido créditos ao, ao Euribor, que está ahora mesmo nun 0,57 aproximadamente, máis 0,01, 0,02, é dicir, por debaixo dun de por 100 son os créditos que ten o Concello de Fene pedidos, os antigos, non? Uh -huh. E que estamos falando dun 6 e pico por 100 A pagar en tres anos. Pois o Partido Popular neste ano 2012, coñecendo que para o ano vai ter que amortizar sí ou sí todo o remanente que teña, adianta 125.000 euros dese crédito ICO. É dicir, a anualidade 2013 a adianta. Claro, desde o noso punto de vista, efectivamente, aforra un diñeiro en intereses. Pero que o problema é que para o ano vai ter que adiantar 500.000 euros que van sobrar sí ou sí. E por outro lado, está eh, eh, relacionado, vemos como no plan de obras e servicios da Diputación, que son en torno a 250.000 euros, 150.000 os destinan ao gasto corrente. Claro. Cando o plan de obras e servicios é un plan de obras e servizos. Estamos falando de que no 2013 non vai haber obra, porque con esa restricción non se poden pedir créditos, non se pode pasar de 9 millóns de euros de gasto, no ano 2013, o Conselho de Fene vai facer únicamente exclusivamente dous saneamentos que, que van no, no plan de obras e servizos. Única exclusivamente que financia a diputación ao 100%. Nos les pedimos que non adiantaran ese crédito ICO, que se fora a, a, a os 250.000 euros do plan de obras e servizos que se gastase íntegramente en obras para os veciños e as veciñas de Fende, saneamentos auga e sanamento, arranxo de, de camiños, decir, as cuestións básicas que teñen que ir no pos, e que no ano 2005, e no ano 2013, con eses 500.000 euros que, digamos, de, que vai haber aproximadamente renamanente, bueno, pois pues, se si non queda máis remedio pois pues, de, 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 adiantar, eh, de amortizar débeda bancaria, pois pues, habría que facelo. Pero non ser nós o alumno aventaxado que adiantemos sobre o que hai que adiantar. Iso é un error, un error garrafal, no? En este, en este momento. Non, dígame, dígame. Non, non pero para nós non, tiñes, non ten sentido o adiantamento de, de adiantar esos sí. 125.000 euros, porque o único que facemos con eso é Eh, sacar lo que era o dinero que se puede gastar en, en obras, se saca para darle a los bancos. Y nosotros, evidentemente, no compartimos esa idea. Y con esta situación eh, económica, eh, ya pensando en el año 2013, de alguna manera antes ya nos esbozaba un poco el panorama del próximo ejercicio, eh, y pensando en esos presupuestos eh, municipales, eh, ¿qué propone el Benega no? como prioridades dentro de esos presupuestos? Vamos a ver, hemos visto. decir, o, o, que vamos a proponer primeiro, que o profixemos además en todos estes anos e non se nos fixo eh, non se nos fixo caso crear bolsas de contratación dentro do Concello para aqueles servizos básicos que ten obligación legal de prestar o Concello en eses servizos o Concello pode contratar, ten personal e pode facer bolsas de contratación, algo xustamente ao revés do que está facendo o Partido Popular actualmente, que é o que está basándose todo en sú contratación de empresas, además dunha forma fraudulenta, que están os informes de intervención aí para ver, están contratando verbalmente, non sabemos ni a que precio ahora, a distinto tipo de empresas, de limpeza, mantemento, xardinería, etc. Cando o Concello ten personal nese, nese sectores, e o que ten que facer o Concello é un plan de emprego, unhas bolsas de sustitucións e, e que seña transparente o acceso ao pouco emprego que se crea dentro do Concello, que seña transparente e que seña eh, aberto a, a, todo, a todo o mundo. Eso é unha cuestión fundamental, porque ademais é das, nos poucos aspectos nos que se pode incidir no capítulo de no capítulo de, de personal, é nas pouquinhas cousas que se poden fazer. Non se poden crear plazas, é dicir, o noso Concello e todos os demás teñen un nivel de intervención do Estado tremendo. Ni se poden crear novos postos de traballo, novos, me refiero, a consolidar, non se poden pedir créditos non se pode gastar máis do que indica a norma do teito de gasto, por tanto, hai que ir pola outra vía. Creación de de bolsas de emprego, que se creen sustitucións e bolsas de emprego, de emprego un plan de emprego temporal que se reforce o tema da formación da, da, da formación ocupacional porque temos eses 1.500 persoas no desemprego, que se busque a colaboración da coa e coa deputación, que tamén está nun plan de recortes, pero nós temos que, desde, o Concello debería eh, buscar esa, esa colaboración, e logo eh, hai outra parte que é moi importante. Como non podemos actuar dun xeito importante no gasto, debemos actuar dun xeito importante no ingreso. Como? No que decía antes. Os, os ingresos, eses 6 millóns de ingresos que, que, que temos da cidadanía a través de tasas e impostos, hai que facer todas aquelas adaptacións e axustes neste momento para rebaixar aos autónomos, ás pequenas e medianas empresas, facilitarles a existencia.